que non teño idea de música, pero sí que esa parte de contar e tal, hai moita xente que di que me vende meu bisavó, e meu pai, por exemplo, é moi bo contando historias tamén, que tamén se criou moito con meu bisavó. Entón, me custa me meterle a culpa a él, porque me dá sí que é importante o pollente xenético. A que idade fixeches a vosa primeira canción? Eu recordo que miña nai ten guardado en algún sitio un poema que fixen no cole con pois cando empezas a escribir, debía estar en terceiro ou en cuarto, non sei, se ve que daquela tes 9. Terceiro, tes 9. 8, 9. E un poema terrible sobre un enterro, unha cosa así que miña nai pensou del barco ao psiquiatra directamente, para enseñar algunha tara porque unha rapaza daquela edad tiña que poñerse a falar con enterro. E a verdade é a primeira noción que teño de escribir. Eu teño a noción de escribir sempre porque, bueno, tiña unha... Por cuestións laborais de meus pais pasaba as tardes bastante aburridas, entón se dedicaba máis a biblioteca a ler e ao tempo a escribir, pero recordo escribir sempre. Tivo éxito empregaste Non tivo éxito ningún, si home, non foi así simpático para ter 9 anos, pero nunca se me ocurriu. Bueno, tiene que traer o texto de Telma para fazer no momento para ler o que penso que eu teño pola casa, sobre todo teño redacción, antes de empezar cos poemas, eu empezas coa redacción. Sí, eu tamén teña causa, e cando li en repente quería escribir unha novela, tipo repente, cando li... Sí, cando li Matilda, quería escribir Matilda, tuve unha depresión que me durou 2 semanas, ahora ningún libro que me gusta tanto. Sí. Cales son os temas que máis vos interesan ou vos identifican? Eu creo que no noso caso cosas do día a día, non? Así, poemas cos que calquera persona se pode sentir identificados, pois están os clásicos, sí. O amor o desamor, a amistade, sí, a amistade, hai uns temas de toda a vida, porque non vimos que inventar nada, pero bueno, sí que levamos así unha cousa así bastante cotiá e cercana, non sei. Que se sinto transmitir cos demais? Bueno, en xeral a mí costame moito recitar, igual que facemos o lío xuntas, que xa levamos uns 4 anos, é moi gratificante, porque a nos venos ver os recitais non os de ensino, pero senón nos que pasamos por aí, menos ver moita xente que nos confesa que nunca vai a recitais de poesía, ou que nunca fui a un recital de poesía, e que o pasa ben, entón eso é un pouco que nos pretendemos con toda esta parafernalia, das historias que contamos e tal, e a chegar a xente que, pues, que non sería así tan susceptible de ir a un recital. E na enseñanza, o que me pasa que menos a mí, creo que Lucía pensará o mismo, é que dá moita satisfacción facelo para a xente nova, e ás veces encontramos alumnos que escriben ou que les gusta moito ler, pero que la que... Entonces é moi guai aí poder presentar con eles e dicir, pues eu tamén escribo isto e tal, e despois ás veces cos anos nos vamos encontrando eses alumnos pues, empezando a recitar ou... Sí, é certo, aí un chavalillo de Boiro que ahora estamos vendo aí recitas por aí que é unha maravilla. Sí. Sí, é o máis gratificante que estar aí coa chavalada, coa xente máis nova que ademais teñe máis prexuízo que outra xente coa poesía. Bueno, ou non, Bueno, moitas veces sí, claro, porque non lles mola que leen os libros de texto e cousas así, pues ofrecerlles un tipo de poesía diferente, ou non tan diferente, pero bueno, presentarllela de outro xeito, pois é unha maravilla. Cando compoñedes unha canción, escolledes os días para compoñer xuntas ou cando chega a inspiración? Que a ver, aquí hai un dato erróneo de que non compoñemos cancións, ou utilizamos cancións míticas de que nos gustan, as cancións favoritas, para que o toque cante e María recite por riba. Normalmente, pois o María propón así unha canción de saca esta que é moi chula e que me pega guai con este poema que quero ler, ou eu lle chego a casa, pois mira María, escribe esta, a ver que podemos facer con isto. Sí, pero son textos, normalmente son cancións que xa andan por aí, ou sea, que xa existen, e textos que eu xa teño. E entón, bueno, pues ensayamos e depende do día e da inspiración que teñamos, pero normal é que nunha tarde liquidemos unha canción, non? Sí, claro. Como vos describides esta canción? Dúas, é que non. Non se me ocurre nada. Non se me ocurre nada. No, ao final sempre te describes con como te describe a xente, que non andamos por aí escribindo sobre nos mesmos, obviamente. Entón, bueno, pois non sei, pois que facemos poesía así para
para desprexuizar un pouco, de solemnizar así o recital poético, non sei, eso o que se nos pasamos isto. Non sei, o que non te quer dicir de nós, que pasamos moi ben. Sí, durante moito tempo, ademais, a descripción que facíamos de nós era que, ao principio, non? Te acordas, cando facíamos aquilo de este un cubata que se quita un soneto. Hacíamos ese rollo que quería, que aquel título quería decir que para nós recitar era moi divertido, era tan divertido como andar de marcha, non? Daquela andábamos máis de marcha. Pero sí que é certo que a nosa única expresión posible é que facemos esto desta maneira porque a nós tamén nos divirte. Cando a nós non nos divirte, pois realmente non. Claro, cando nos divirte ten a posibilidade de funcionar, pero claro, o público, pero cando non nos divirte xa non. Eu sempre contaba, así de máis nova, que dicía, que eu nunca escoito así ningún futbolista, por exemplo, dicir na tele, si, o partido foi moi difícil, que malo pasaba. Non, a xente, claro, pasa ben o que fai, pero eu iba a recitar de poesía, te pasaba fatal. Non, dios, que coñazo, por favor, mira que me mola a poesía, pero que me parece un coñazo. Despois supoño que foi que o xeito de currar desta forma e traballar desta forma foi un pouco para ir en contra disso, sabes? Para disfrutarnos e a xente tamén dos recitais poéticos. Cal é o mellor momento que recordades en Riba do Escenario? A ver, non sei, hai sempre momentos maravillosos, pero bueno, os últimos días que estuve en Coruña, así, porque a xente veu de festa, como a nós, a xente normalmente ven a escoitar e está guai, claro, ven a escoitar porque é un recital, pero o recital que tuvemos en Xaneiro en Coruña, a xente veu de festa, recital. Entonces, había un ambiente moi guai. Desde que aquel parecía 20 anos a 7 da mañá, sabes? Está toda a xente, facías calquera coña e xa che seguía todo, e foi así, moi Pero tolo. non regardo na memoria un dese estilo, perdón que te corte. Sí, que era o de Lugo. O de Lugo, o de Lugo que nos dixeron un bar, bueno, recitade unha hora, estamos recitando 40 minutos, despois fixemos unha hora, e despois a xente nos dicía, outro, e nos, bueno, pois ir a pedir os cubatas, e fixemos recitando, levamos aí un montón de tempo recitando, fixemos casi 2 horas e media. 2 horas e media. Recitamos polo móvil, pero que xa non temos moi poemas, anotacións do móvil, non recitando anotacións que fixemos no móvil. Foi un momento glorioso porque dixemos cando xa nos pedían outra, e nós xa non tiñamos daquela feira, xa 3 ou 4 anos, e entón non tiñamos tanto como agora, tanto repertorio. Entón xa tiñamos nada máis que facer. E entón eu dixen de coña, bueno, se o xendo público quere pedir algún poema en concreto, se son desta conocedores da nosa obra e tal, e unha tía levantou a man e dixo, sí, me gustaría que recitases ese poema de poático e tal. E eu, que era un poema que recitaba 2 ou 3 veces. E eu, joder, pues claro que sí, como che vou decir que non? Decidimos que la persona solitaria que veu a pedir aquel día que el garimpo perdido de Lugo. Sí, fora moi guai. Claro, lo matamos. Moi ben. Moitas gracias. Nos quedamos por contar en la cabeza. Sí.